Mediante a asinatura deste contrato, o Concello de Boiro volve reafirmar a súa aposta pola integración das persoas con discapacidade. A convocatoria dun concurso a través do procedemento de contrato reservado a centros especiais de emprego concluíu coa adxudicación deste servizo a Coregal. É importante, en primeiro lugar, desde o punto de vista medioambiental, que é un tema importante, quero incidir en isto, na colaboración dos ciudadanos a hora de facer a selección dos materiais con os principales problemas que temos tanto a nivel de lixo como de tamén a niveles de alcantarillado, por eso un chamamento desde este punto é importante. Nós estamos facendo o traballo a administración e as empresas concesionarias, pero tamén dependemos deles. En outro lugar, temos un servicio máis que o temos garantizado para o servicio dos nosos veciños. En terceiro lugar, que ven a cerrar o círculo do que é un bo contrato da administración, é o tema de atender ás empresas que teñen unha sensibilidade social, non? A empresa, que conta cun centro de traballo en Boiro con 39 empregados, todos eles con discapacidade, asumirá a xestión do punto limpo e da recollida de papel, cartón e envases lixeiros. Encargaríase da recollida dos colectores de papel e cartón durante 2 días a semana, pasando a 3 no tempo do verán, o servicio porta a porta dos comercios da zona de luns a sábado, e os envases lixeiros recolleríanse todos os días, excepto domingo e festivos. No punto limpio teríamos unha persona a xornada completa e se recollerían os materiais voluminosos cada 15 días e pasando a época estival pois cada semana. O contrato ten duración dun ano, prorrogable a outro, con importe próximo aos 80.000 euros anuais. Coregal forma parte das 11 iniciativas de economía social xestionadas por Cogami, onde traballan 800 persoas.